unha das visitas. Para isto, por suposto, fai falta implicación, non? Un dos rapaces que vedes aí, o da camisa de cuadros, é o concelleiro de Cultura de Carnota, e o tipo é o primeiro pola mañá en coller a desbrozadora e o último o marchar en deixala, non? Quero dicir, eu non me podo imaginar a outro concelleiro en toda a Península Ibérica collendo unha desbrozadora, non? O sea, non sei se me equivoco moito. Pero a verdade é que isto funciona porque hai un apoio serio detrás, non? Institucional. E despois, nada, quería rematar con esta foto que me parece moi bonita, porque falaba antes un pouco da terra queimada co que nos atopamos a nosa xeneración agora cando queremos xa non emprender, non? Senón simplemente atopar un nicho laboral. Entón, o tema de relación non é polo queimado que vedes por aí, que eso é de queimar o rastrollo que se desbrozou, senón por ese rapaz, non? Ese rapaz co pantalón verde, ese rapaz chamase Paulo, e estivo outro día facéndonos unha visita, non? De feito, el foi o que levou os pais o xacemento, non? Tendes que levarme. É un rapaz que, claro, xa vías nos seus ollos a curiosidade pola arqueoloxía, as ganas de aprender, e falando un poquinho, escarbando un poquinho, nunca mellor dito, saiu que, claro, que el tiña moita motivación de cara a arqueoloxía, que estaba pensando en estudiar arqueoloxía, etcétera, etcétera, non? Eso foi a semana pasada, pasado mañán, o rapaz vira a excavar, non? E que no fondo estamos falando de eso, estamos falando de innovación, estamos falando de emprendemento, estamos falando de futuro, non? E o futuro é precisamente eso, que ese rapaz, cando remate a súa carreira de arqueoloxía, non se atope a terra queimada que atopamos nós, non? Pois eso todo, moitas gracias. Bueno, xa vamos a rematar con un ámbito totalmente diferente, que son o que ten que ver cas tecnologías da linguaxe, con Santiago Fernández Lanza, que é da empresa Filenis, tamén é profesor aquí na Universidade de Vigo, e que, como antes me comentaba, pois é unha empresa que nace desde o mundo das humanidades, é dicir, desde o mundo das humanidades, o cal tamén ten un outro interés, non? Así que, deixamos a Santiago. A verdade é que non sei que facer agora, porque despois da espléndida exposición sobre viños, é que el nos puxo música, é que outro nos ofrece, digamos, a infraestructura para unha noite romántica. Eu non sei se facer un striptease agora, non porque me considera atractivo, senón porque podemos reír un rato e marcharnos, non? Porque isto é bastante máis aburrido. Por lo tanto, vou ser breve, maximamente breve. Bueno, quero agradecer a invitación aos organizadores do segundo Foro Internacional, porque, digamos, por brindarnos a oportunidade de contarvos esta pequena cousiña aquí. Como nos acaban de presentar, somos Filenis, unha spin-off da USC, da Universidade de Santiago, xurdida dunha liña de investigación chamada PROLNAT, da USC. A característica principal da nosa empresa é que, como acaban de presentar tamén, somos xente de humanidades. O sea, xurde dunha idea, digamos, de xente de humanidades. Traballamos tecnoloxías da lingua. Está formada por, isto curioso, ¿no? Formada por 4 lingüistas que tamén fan cousas de programación, pero fundamentalmente son lingüistas de formación. Hai un informático, como non, e hai un individuo raro, que son eu, que son filósofo por unha parte e informático pola outra. Fixen filosofía en un momento dado e despois dime conta que valía para outras cousas e fixen despois unha titulación de informática. Agora mesmo son profesor en Enxeñería Informática na Universidade de Vigo. Pero levo moito tempo traballando con toda esta xente porque sempre me interesou moito o tema das tecnoloxías da lingua. Apostamos pola lingua, fundamentalmente a lingua galega e o portugués, é o que máis traballamos, en que traballamos tamén ferramentas, desenvolvemos ferramentas en español, en inglés, francés, pero fundamentalmente en inglés e portugués. E pensamos, obviamente, que as humanidades tamén poden facer cousas que son vendibles de alguna maneira. Outra cousa é que teñamos o concepto de vendelo, teñamos o interese, que eso a veces dentro das humanidades nos pasa, non? Que é como a xente que, digamos, que traballamos en humanidades están como unha especie de limbo, digo, como me voy yo a humillar y ponerme a vender cosas que no... Entón, bueno, pensamos que sí, efectivamente en humanidades podemos facer cousas que poden ter interese desde o punto de vista comercial, non?
obviamente hai que adaptalas de alguna maneira. Contamos co apoio de Uniemprende, Uninova, que nos fan sobre todo temas de xestión, é unha maravilla porque hai moitas cousas que non sabemos. Na universidade adquirimos moito coñecemento, que comentaba antes o colega, non? Adquirimos moito coñecemento, pero hai moitas destrezas que non sabemos. Por exemplo, unha delas que demandamos moitísimo é que non sabemos vender. É dicir, vamos un pouco por ensaio e error, non nos enseñan a vender. Temos problemas tamén coa promoción, non sabemos, hai un montón de cousas que non sabemos, e son destrezas. Si, temos o coñecemento, obviamente, eso a universidade o fixo toda a vida e o sigue facendo ben. A nosa sede nominal está no edificio Emprendia, pero facemos teletraballo, outro tema, digamos, moi curioso, non? Un tema que, digamos, a empresa, digamos, tradicional non lle gusta moito. Parece que un teletraballador é un tipo que vai estar na casa ali dormindo ou saindo de copas cos amigos e despois, cando lle vas a pedir o resultado do proxecto, non fixo nada, non? Pois non é así. No noso caso, digamos, somos as 6 persoas que estamos aquí ali traballando, traballamos desde casa perfectamente, reunímonos unha vez a semana, planificamos o traballo da semana e a cousa funciona. O sea, se un é responsable, pues, obviamente pode facer este tipo de cousas de teletraballo, non? Somos moi noviños como empresa, porque temos unha andadura dun ano escaso, e, bueno, gañamos, simplemente por decir que nos fixeron caso algunha vez, pois gañamos o primeiro premio de proxectos empresariais da USC, non? Probablemente porque chamou a atención o tema do emprendemento dentro do que é, digamos, o ámbito das humanidades, non? Entre outras cousas, non? Tamén lles interesou o noso proxecto empresarial. Que facemos? Pois facemos tecnoloxías da linguaxe, procesamento da linguaxe natural, etc. A ver se logro explicar brevemente, sen aburrir moito. A xente xa se escapa. Eu tamén o faría. O primeiro que temos, digamos que é a cousa así máis novedosa, porque saiu o mes pasado, é o tema do Cilenis conxugador. É unha ferramenta moi simpliña, o que fai é automáticamente conxugar verbos. Tipos ten unha ventaniña como unha web, entón poslle un verbo en infinitivo e dache todas as conxugacións. A cuestión, bueno, témolo para galego, para portugués e para español. E a cuestión é que, bueno, isto o montamos como versión web, pero tamén funciona para Android. É completamente gratuito. É dicir, todo o mundo pode descargar. Comezou, digamos, o proxecto en novembro de 2011 o tema da versión web e o mes pasado sacamos a versión Android, non? O fixemos en colaboración con outra empresa que se chama Galabs, que foi o que fixo a parte, digamos, de programación para os dispositivos móviles. En que público estábamos pensando cando fixemos isto? Pois pensamos fundamentalmente para estudiantes de idiomas, ferramentas de apoio á escrita e despois un pouco tamén como promoción, porque era unha ferramenta que saía de maneira completamente gratuita. Outro proxecto no que colaboramos, este sí é un proxecto grande, colaboramos con Imagine e agora somos partners deles, non? Foi un traductor automático multidioma. Traballamos nas versións para portugués e para galego, fundamentalmente, aínda que este traductor agora mesmo ten un montón de idiomas máis: inglés, alemán, italiano, creo que estaban tamén con outras linguas como rumano, este tipo de cousas. É dicir, é unha ferramenta bastante complexa. O público no que pensamos é fundamentalmente traductores. É obvio que, digamos, a traducción automática non é fiable ao 100%, como sabedes, e como é obvio, pero sí pode ser unha ferramenta de axuda para un traductor que lle pode eliminar moitísimo traballo previo. Todo o mundo coñece a día de hoxe o tema do traductor de Google, non? É dicir, a diferencia do noso é que o noso traballa con, digamos, cuestiones lingüísticas. O traductor de Google fai estadísticas, fai outro tipo de... O sea, a metodoloxía de traballo é completamente diferente. Outro dos produtos que temos é os corpus personalizados. Isto xa é un tema un pouco máis técnico
Un corpus é unha ferramenta lingüística que a elaboran lingüistas e que sirve para probar sistemas que teñen ou que implican algún tipo de procesamento da linguaxe natural. Isto pode ser dende un buscador de internet ata un corrector ortográfico automático, etc. Bueno, isto vendimos, é dicir, vendimos unha versión que tiñamos que nos encargaron para portugués e o que utilizamos son personalizados no sentido que, pode ser específico para un tema concreto, como pode ser en medicina, en mecánica, etc. Obtemos información a partir da Wikipedia, de xornais online, de portais especializados, etc. E tamén ofrecemos a posibilidade de construir corpus comparáveis para temas de traducción, en galego, en portugués, en español tamén. Teñen moita aplicación en e-learning e nós temos unha ampla formación, sobre todo a parte lingüística do equipo, ten unha ampla formación en técnicas de elaboración de corpus. Entón, aproveitamos un pouco ese coñecemento que tiñamos para vender este tipo de cousas. O público, fundamentalmente empresas, a ninguén se lle ocurre ponme un corpus personalizado no teléfono móvil que eu quero descargar, non? Isto é fundamentalmente empresas que desenvolven ferramentas específicas de procesamento da linguaxe natural. Máis cousas. Isto xa é a nivel de proxectos. O que acabo de comentar eran produtos xa elaborados, estos son proxectos. O proxecto, digamos, no que estamos agora, de feito, este fin de semana probablemente me toque currar en el, teño que, digamos, tirar código e facer cousas destas, é o proxecto que nós chamamos Abalingua. Ainda non ten, xa vedes que non ten nin anagrama, nin nada, porque non ten nin o logo, nin nada disto. O Abalingua é un sistema de avaliación automática da lingua escrita. Estamos traballando agora mesmo en galego exclusivamente para o galego, que identifica, computa e corrixe erros ortográficos, erros léxicos, erros gramaticais e xera informes, estatísticas individuais ou colectivos. A quen lle pode interesar isto? Pois fundamentalmente, tamén unha vez máis, a estudiantes de linguas, estudiantes incluso de educación básica, etc. Non teñen por que ser estranxeiros que veñen aquí a aprender galego, senón xente que está aprendendo galego de pequeno. Formadores en linguas. Había outra cousa máis por abaixo, pero quedou tapada pola conversión que acabo de facer o importante, digamos, é que non só che dá información, non é importante só a información para o usuario, que lle corrixe o texto, que lle axuda a corrixir o texto, senón tamén porque isto xenera información, ten un histórico, xenera información, e podes ver, por exemplo, o nivel que ten un aula de estudiantes de lingua galega, ou un entorno, unha comarca, ou incluso unha provincia, etc. Tengo ese doble interese. Mais info é un sistema de extracción de información complementaria na web, o que fai identificar nomes propios nunha web. Nos instalaríamos unha pequena, digamos, aplicación dentro dunha web, por exemplo, dun xornal. Nas novas dos xornais temos un montón de nomes propios, de algúns, en moitos casos, podes che interesar máis información, non? É dicir, aparece un nome propio dun autor, ou aparece un nome propio de un presidente dun goberno, ou un nome propio, un nome dunha cidade, e dis, a mellor danche determinado dato estadístico e dis, bueno, claro, sí, pero a poboación desta cidade calé, porque quero ter un pouco máis de información. Automáticamente, con só pasar o rato por riba do nome, aparece, digamos, unha ventaniña onde che dá máis información, digamos, faríamos ese pequeno programiña que vai por riba dunha web, non? O público no que pensamos fundamentalmente é para xornais, pero obviamente pode ser para calquera outra web que poda ter este interese, non? De máis información de nomes propios. Extralib, un sistema de extracción de información en publicacións digitais. O pensamos fundamentalmente para xente que desenvolve bibliotecas, ou trata de montar bibliotecas virtuais. O que fai é xerar un resumo automático e detectar, digamos, estilos, temática dos contidos de determinados libros en formato electrónico.
indico, digamos, son proxectos, isto aínda non está, digamos, elaborado, hai cousas feitas, hai prototipos moi simpliños e tal, pero non hai, digamos, un produto elaborado. Estamos á espera tamén de a ver como podemos contactar ou como podemos conectar con... Temos a dificultade, insisto unha vez máis, de que non sabemos vender ben, entón andamos un pouco perdidos neste ámbito, non? Procuramos asistir a todo este tipo de eventos, ¿no? Por eso agradezo a miña presencia aquí, a nosa presencia aquí, e tratamos de a ver se hai alguna maneira de enganchar por algún sitio, ¿no? Outro, digamos, este o noso macroproxecto, de feito a empresa, o proxecto empresarial inicial era este, o Cileni Search, era é un buscador, claro, pero ti estás tolo, como se te ocurre, estando Google, estando toda esta xente, que facedes vos cun buscador. Obviamente a pretensión non é, digamos, desbancar a Google nin competir con Google, sino facer unha cousa diferente a que fai Google, digamos, que utiliza outro tipo de metodoloxías de búsqueda, e nós utilizaríamos máis tipo de tecnoloxía lingüística, etc. E a mellor non o macroproxecto, pero si pequenas aportacións que podemos facer nese macroproxecto poden ser integradas despois en outros buscadores máis grandes. É máis interesante, este macroproxecto é máis interesante como I+D que como produto real. O público, bueno, o público sería, en teoría sería xeral, pero a idea é que pequenas partes deste proxecto vayan a ser integradas en outros buscadores, xerais, etc. Simplemente como resumo, para finalizar, e así xa vos liberades deste rollo final, a nosa temática principal é o procesamento da linguaxe natural, fundamentalmente, xa como indiquei, en portugués, en galego. Traballamos cousas de recuperación e extracción de información, como o Cileni Search e o MySinfo, temas de traducción automática como o OpenTrad, correctores de lingua, como a Avalingua, automatización de fenómenos lingüísticos, como o caso do conxugador, e elaboración de ferramentas lingüísticas que poden ser interesantes para outras empresas, como poden ser corpus, dicionarios, etc. Os formatos que utilizamos pois son os que comentei tamén, non? Por un lado produto, por outro lado servizo, e tamén como proxecto I+D. Non hai que esquecer que vimos do ámbito da universidade e hai moita conexión a nivel de proxectos de investigación, etc. Entón aproveitamos tamén un pouco ese tirón tamén como maneira inicial de financiación. Bueno, pois isto é todo, creo que foi suficientemente breve como para non aburrir demasiado. Moitas gracias. Bueno, pues continuamos. Antes Luis dixo algo que quería añadir alguna cousa máis, pero que primeiro quería dar resolvo. Aproveito ahora. Non, decir, non, nada que... Non, quedei a gusto. Sí, nada. E non, decir, non era, bueno, está aí, punto. Se hai alguén alguna dúbida ou algo, encantado, pero vamos, decir, non... É un tema que creo que ten moito percorrido e a oportunidade está aí, nada máis. Alguén quere facer alguna cuestión? Unha pregunta? Quedanlle forzas? Bueno, comentar una cosa, al hilo de ayer, cuando estuvieron las chicas las presentaciones de los tesis doctorales, una comentó un momento sobre el Camino de Santiago y la necesidad de aportar más cosas culturales y tal. Entonces, con lo que comentaste antes de Entre Copas, yo soy fan total de esa película. Entonces, cuando acabé de verla con mi chica, nos vamos a hacernos una ruta entre copas y nos fuimos por la Ribera del Duero. Entonces teníamos un amigo que conocía bodegueros y bodegas, fuimos de una a otra y tal, ahí probando los vinos, menos el tonto que conocía, no pudo. Pero de repente como que empiezas a unir aquello con eso, con lo tuyo, ¿no? Y empiezan a ver cosas que se pueden unir y se pueden... Que son las cosas que me gusta de todo esto, ¿no? Que uno te viene ayer, o una cosa de hoy, que imagino que probablemente incluso ya estéis hablando de asuntos de estos, ¿no? Pero que lo que me gusta de este foro, ¿no? Y también un poco por resumir estos 3 días, es ver gente muy interesante, con proyectos muy interesantes y que además confluyen entre sí. En parte quiero también agradecer a toda la presencia. Y luego, David, sí, no tengo palabras. Yo de joven quiero ser como tú, y que
que é fantástico, vamos, que me encanta ver todas as cosas de emprendimiento, ¿no? Más que preguntas, es comentario, vamos. Ese no, pero o camiño é interesante, porque efectivamente eu fixen o camiño fai 2 anos dende Ourense a Santiago, e a xente ofrece viño polas casas, tomando unha copiña de viño, va reventado ali, non podes máis, pero ofrecen viño, co cual eso pode ser unha... A mí a cultura do viño... Pero o viño aquí está máis. Un día, salir por la mañana, irme a 4 bodegas, probar los vinos, que me las enseñen, que no sé qué y tal, descubrir todas esas cosas que nos estaban contando tan interesantes y que yo desde aquí no conozco, yo lo quiero, vamos. Yo añadiría con el tema por relacionar un poquito por la mañana cuando hablaba, bueno, por la mañana, antes cuando estaban hablando del tema de los audiovisuales y demás, ¿no? Yo, en el caso de que me toca a mí directamente del vino, que yo prácticamente no sé hablar de otra cosa, más que de vino. Galego, se quede, non estou cómodo falando, pero... Cóstame tanto unha cosa como a outra. É dicir, o que fago moi ben é beber, eso sí, fago moi ben, pero polo demais, o demais fago bastante mal. Pero, non, é que unha das cousas, é dicir, que eu creo que, por exemplo, nós, decir, o tema que temos no sector, todo o mundo está a pasar moi mal e tal, non? E nós, eu teño a solución, eu dixen moitas veces ao sector, pero pasa que non me escoita, rinse cousas de Padín e tal. E teño a solución, non inventei nada, é tan sincero como isto. Mira, Galicia produce aproximadamente un 80% de viño branco e un 20% de viño tinto. Sin embargo, consumimos un 80% de viño tinto. Eso é que alguén se está forrando con nosco, entendes? Claro, eu como vivo desto, presto atención, miro, decateime que quen se está forrando é a Rioxa. A Rioxa convenceu a xente de que beber viño tinto é bon. É dicir, eu non digo que sea malo, punto, non vou entrar en eso, non? Pero é unha moda, é unha moda. Isto rematará e volveremos a beber o branco. De feito, a Rioxa está plantando máis branco que tinto. Isto que a xente o sepa, por onde van os tiros. Pero o que quero dicir, que un día preguntábame eso, decíame, os adegueiros, onde está a solución? Eu teño a solución, é dicir, buscando, volvendo outra vez a eso, tratando de entendelo desde ese punto de vista. Si temos, por exemplo, que sabemos que temos o mesmo número de adegas, aproximadamente 500, entre Galicia e Rioxa, temos o mesmo número, máis ou menos, de colleiteiros, aproximadamente, de elaboradores de viño, de uva, perdón, en torno aos 20.000, sin embargo, eles fan 400 millóns de kilos ao ano e nos 50, non? Claro, o reparto da tarta é ben distinto, é dicir, é a hostia isto. Pero que fan eles? A fórmula é moi sinxela, pero tan sinxela como isto. A diferencia entre eles e nós é que un rioxano ve a un hosteleiro como o seu vendedor, non como o seu cliente. E o trata como tal. En cambio, os nosos adegueiros tratan a hostelería e ao visitante, o trata como un tipo que ven por ali e que casi menos lle vai a robar algo. É dicir, te tratan fatal. En cambio, na Rioxa, te levan de viaxe, che dan voltas, te invitan a comer, te invitan a beber. O concepto é distinto. Cando un hosteleiro é un vendedor, porque moitas veces ni siquiera proba o teu viño. É dicir, un tipo capaz de, sin coñecer o viño, venderlle a outro que non coñece e que se beba eso. Eso é a hostia. E, sin embargo, se o tío tratas como que é o teu cliente, o único que te preocupa de deixarse a botella, non. Se o tío faz cómplice e o invitas a ir a adega e explicas todo isto, e ainda por arriba acompañas de tal, dicir, non temos necesidade, e iba por outro, dicir, o que falta aquí é fomentar que non en meu sector non se fai, é o autoconsumo. Dicir, é que estamos emperrados en venderse viño a quen sabe bebe viño. Joder, habrá que venderse viño a quen non bebe viño. Claro, decir, pero desde a xente máis nova, decir, non para a xente, ti vas a Francia e os rapaces de 18 anos beben viño de forma continua. Decir, aquí ver un rapaz de 18 anos con unha botella, decir, os amigos ridiculízano, e todos, claro, e todos satanizámoslo, non? Eu creo que o que falta é creer un poquinho máis no noso, que agora o cambio é grande, non, nos últimos anos, creer e sobre todo fomentalo, decir, que non estamos a fomentar, como falando en galego. Para min é un valor engadido que unha etiqueta de viño este escrita en galego. Básame unha sincera razón, dicir, o mellor viño do mundo, o mellor branco do mundo é un Montrachet. Eu nunca bebería unha botella de Montrachet que estuvera en español ou que estuvera en inglés. Dicir, hostia, dicir, que carallo fixo isto, que lle botaron dentro? Dicir, bebería unha que está en francés. Entón, aquí, sin embargo, temos todos unha vergoña e pasa un pouco co resto do produto galego. Dicir,
un escaparate, había varias botellas de albariño, e por el subidón... Joder, hoy por la mañana, antes de vir para aquí, que tuve que ir a mirar unas marcas e tal, flipei. Cando había un Rías Baixas monovarietal de albariño, ponía Ría de Sanjenjo. Y dice, hostia, a mí me chirrió aquello, ya la etiqueta, pero la Ría de Sanjenjo, no sé ni decirlo, cojones. Somos un país de parvos en ese sentido. Hostia, que no me sale, tengo que forzar a ver cómo decir. Pero también alguien hablaba de descubrir a la gente necesidades, cosas que ¿cuándo fue esta mañana? Sí, fue Toaria. Sí, Toaria. No sé quién sabe que De le gusta. repente hay cosas que quiere saber y no sabe que quiere saber. Bueno, eu quería dicir dúas cousas. Unha primeiro a Luís e despois outra pro resto dos intervintes, que vai ser basicamente transmitirlles o agradecemento profundo e a ilusión de haber vido aquí a compartir con nós as vosas experiencias. Pero en primeiro lugar é unha cousa de Luís que me chamou moitísima atención e que non teño coñecemento e el ten coñecemento, pois lle vou a facer a pregunta con toda claridade. Nas estadísticas de exportación de viño dabas un dato absolutamente contundente de que estábamos exportando máis ou menos €1 por litro. Pero en relación con eso pregunto, e nos mercados nos que estamos ou nos que nos podemos dirixir, como está a competencia? Pero, e como nos... Claro, porque temos que enfrentarnos á competencia, claro, lóxicamente. É dicir, vas a Ecuador, ou vas a Colombia, ou vas a tal, miras os precios dos viños, chilenos, argentinos, entón, claro, pois empezas a pensar. E eu, co dato que tú me das, claro, empezo a pensar e digo, bueno, pues estou de acordo contigo que, claro, que temos que facer algo para darlle valor engadido a ese viño para que poidamos... Entón, o que si a pregunta é, concretamente, en términos de exportación, en precios, que grandes diferencias ves tú e como se lle pode dar valor engadido para competir nos mercados internacionales, porque de eso se trata, ou cal pode ser a estrategia para resolver, primeiro, incrementar a exportación sin dúda ninguna clase, por tanto, o incrementar o valor para que haya máis retornos, así de claro. Nós non podemos competir en ese mercado de €1. Claro. Porque a nós nos costa €1 un kilo de uva, decir, aproximadamente. Entón, decir, ese non é o noso mercado. Cal é o problema? Que estamos entrando en ese mercado, non? Decir, eu creo que Galiza ten que mirar o que fan os mellores, aprender deles. Un exemplo, decir, o kilo de uva do ano pasado para facer cava, o kilo de uva para facer cava costou 0,20 céntimos. O mesmo ano, o kilo de uva na champaña, €5,80. A que me quero parecer? A champaña. Como fan eles? Regulando, non facer o que fixo Rías Baixas o ano pasado. Todo vale. Ven unha colleita moi grande, dá o mesmo. O propio conselleiro, e iso yo in aí na tele, dixo non, primeiro que as bodegas collan a uva e depois xa veremos. Estaba invitando a delinquir. Eso é perigosísimo. Ao final o resultado está hoxe no mercado. Hoxe hai viños de Rías Baixas por debaixo de €2 aquí en Galicia. Fora de Galicia en menos. Eso é o erro. Non temos que andar buscando producir máis en uns mercados que nos interesan. Haberá que producir menos aos precios razonables, fomentar, insisto, o autoconsumo, e non preocuparnos tanto por salir, que salgan uns poucos e os que podan, pero non salir. Quen vende o viño este que digo en Angola? Pois isto vende, como insisto, bueno, o grupo de bodegas Arnolla, pero esa non pode ser a nosa guerra, é imposible, non? Eso creo que o que temos que calidade, reducir as producións, isto non é hasta que estope, é dicir, producir menos e valorar o que estamos a producir. Vemos o que decíamos, vendemos máis que o ano pasado, pero gañamos menos. É dicir, ese camiño é un camiño perigosísimo, vamos. É ao revés, non? Había que producir menos, pero de máis calidade. Pero o autoconsumo sería suficiente, sí. Sobradamente. Polo menos polo que bebo eu. Non, sobradamente, Hai dos cosas, eu aquí nos restaurantes he visto
que todo el mundo toma vino blanco en general, al mediodía, porque me suelo fijar mucho en eso, y entonces eso es un valor, o sea, la gente de aquí toma cosas de aquí, cuando nosotros ahí, lo del chacolí, bueno, se está implantando, entonces ese es un valor. Aquí la gente, yo creo, además eran botellas bastante buenas, Castillo Sotomayor, el otro, tal, o sea, que me ha gustado lo de variedad, porque además he comentado que en los restaurantes ahí en general la gente toma el mismo vino, o sea, muy poca gente elige el vino. En los buenos restaurantes sí, pero incluso en los buenos, no, a la gente toma el de la casa, por precio y tal. Entonces, yo creo que sí que hay, a mí eso me ha llamado la atención como potencial, digo, joder, la gente de aquí valora. Claro, en The Wall Street Journal, antes, hasta hace 2 años, estaban los mejores columnistas de vino, una pareja, y del Albariño decían que era el mejor blanco del mundo en el sentido de que tenía características que no tenía ningún otro blanco. Entonces, realmente el Albariño yo creo que se puede vender, y en el País Vasco bebemos bastante más blanco de aquí. En los últimos 2-3 años yo he visto que a la noche, hasta yo, me tomo albariño fermentado tal, cosa que hace 3 años la gente no va. O sea, hay muchos bares donde a la noche se toma blanco, está de moda. Entonces yo creo que es una cosa que está cambiando tremendamente, ¿eh? O sea, yo soy optimista. No, yo soy optimista totalmente. Sí. No soy pesimista, pero también te digo que todos esos restaurantes, vamos a mirar, coges la carta de vinos y vas a encontrar más referencias de Rioja que de vinos gallegos. Y te digo una cosa, la lista de vinos eso te lo demuestro. no había ni uno solo. Eso te lo demuestro yo porque Pero eso y tú vas a La Rioja y en cualquier restaurante de La Rioja encontrarás 2 referencias de Rías Baixas, por ejemplo. Sí, esto sigue siendo así, ¿eh? No, en La Rioja y cuatro de Rueda. Sí, pero en La Rioja igual tienes más vinos de fuera, o sea, no hay la concentración que tenéis de vinos aquí. Bueno, aparte es que hay una competencia tan grande. Digo que aquí bebemos de lo que me siento orgulloso. Sí, El gallego es la zona donde mayor consumo de vino por año hay, ¿eh? Sí. Y aún así va a ser una porquería, pero bueno. Sí. Es decir, estamos el país de Europa que más consume es, ya lo dirás Luis, Francia. Pero después está Italia, Alemania, pero está Dinamarca por encima de España, que no produce vino. Muy por encima, además. Sí. Sí. Aquí no estamos demonizando el tema del consumo del vino de una forma tremenda, y no tiene nada que ver las campañas de alcohol y todo eso. Somos un país de papanatas y todo lo que nos meten por los ojos, por la caja tonta, lo damos por bueno, ¿eh? Tenemos un problema de eso, de que no somos capaces de beber vino. No, a mí, se me permitides, bueno, fai pouco se nos encargou un traballo na facultade sobre publicidade de viño, que, bueno, era como un pouco como contou Valentín, era un traballo con unha conclusión bastante evidente, que a publicidade de viño, a publicidade en un sentido tradicional estaba bastante esgotada. Entón me gustou moito a tua intervención nese sentido por varias cuestións que eu vin bastante claro no primeiro toma de contacto con ese traballo, e era a necesidade de buscar novos públicos, porque o público xoven nos está captando e entón non estamos facendo consumidor de futuro. Pero, bueno, tamén cuestiono o feito que decías da necesidade de que consuman, de que buscar que os que non consuman, tamén hai que fidelizar, que outro problema é que se te fixas no consumo por marca, a fidelización é moi baixa precisamente porque a xente quere probar, e varía e demais, perfecto. Pero outro tema relacionado con esta cuestión está precisamente na búsqueda de novas fórmulas de posicionarnos no mercado. É dicir, isto que estabas poñendo das adegas, o punto de partida, de facer venta experiencial do produto, de facer venta vinculada a outros sentimentos, non venta vinculada incluso ao nivel de calidad do produto, porque a maior parte de xente non sabemos, sino incluso a experiencia, a historia, todo isto que falamos esta mañá tamén vinculado co turismo, pois é unha necesidade clara. Entón, o sea, me alegro bastante de que o primeiro contacto inicial con estas fórmulas de comunicación do viño e demais, pois dera lugar a pensar iso. Necesitamos outras fórmulas, necesitamos fidelizar, necesitamos facer públicos novos. Fundamental. E aí por engadir unha cousa tamén, eu nas adegas sempre chamo o mal do depósito, non? É dicir, Luís sabe que vai a moitos viaxes de tal, eu cando vou a algún viaxe, a algún prestrie dos que vas a viño, dices, mi madre, eu vou pasar a metade da viaxe vendo depósitos de aluminio, non? É dicir, a adega considera, por lo menos
En Galicia é moi habitual levar a ver os tanques de depósitos para que vexas o investimento que fixeron en tecnoloxía. O resultado é unha homoxeinización terrible do discurso e moitas veces levando, digamos, a grupos máis grandes os que soltan un ladrillazo sobre acideces e cousas así, etcétera, etcétera. Cando, por exemplo, no Ribeiro, que ese tipo de fenómeno moi habitual, como antes falaba Luís, estamos falando de que eu creo que conserva máis adegas medievais que a Borgoña. Sí, sí, sin É dicir, que conserva, en cambio a Borgoña ten un sentido, é dicir, transmite un sentido do terroir, da dimensión dos devanceiros, etcétera, etcétera, que no Ribeiro existe como tal, pero que está sin explotar. Pero creo que un problema, si entendemos a gastronomía como unha industria que cada vez bota máis man da cultura para facerse visible, é dicir, non só viños, sino a gastronomía en xeral, e ti analizas un pouco a gastronomía do viño en Galicia, todo se basa no mismo, é dicir, producir moi rapidamente, librarse de stock e facturar cagando leches. E que significa eso? Que no caso do viño os blancos non se dá tempo a envellecer, que todo o factor adicional, é dicir, a historia e todo o que rodea, digamos, humanamente o viño non existe, pero que na gastronomía pasa igual, é dicir, a gastronomía tradicional galega que se vende nos restaurantes é a gastronomía da produción rápida, é dicir, pero o mundo da gastronomía galega foi tremendamente máis diverso, é dicir, se lle consultas ao recetario do século XIX, principios do XX, estamos falando dunha gastronomía moi parecida á do occidente francés en gran medida, é dicir, pero todo eso que requería máis traballo, máis esforzo en cociña, etcétera, etcétera, o certo traballo desapareceu, é dicir, en beneficio dunha merluza a plancha, dun chuletón que se fa moi rapidamente, con un investimento mío e con profesionais moi pouco cualificados, e hasta o punto de que a propia carne, é dicir, hai pouco unha experiencia, é dicir, no goberno anterior se quiso sacar unha marca que se chama Vacún. Era unha idea moi boa, é dicir, a idea era aproveitar as frisonas leiteiras para, despois dun pequeno proceso de adaptación, xenerar carne de vaca bella, que é a que se come nos chuletóns famosos, chuletóns de boi, carne moi boa, e comercializarla como tal como a niña. Bueno, pois, encontrou grandísimas dificultades no mercado, porque estábamos lo mismo, había ternera gallega. É dicir, a ternera produces moi rapidamente, en cuestión de meses, se factura moi rapidamente, etc. Entonces, o que trasluce unha falta de visión estratégica dese mercado, é dicir, de querer dar o paso un pouco máis alá da facturación, con cual se simplifica un mundo que é tremendamente complexo, cheo de matices, e que neses matices é onde están moitísimas ventanas de explotación diferentes. E para min é un pouco, resume un pouco tamén a historia. Solo una cosa, yo tengo acciones en una bodega de Rioja y entonces mi aportación en ese caso sería de que las propias bodegas tienen mucho que cambiar, porque es precisamente eso, asistir a una bodega es aguantar 1 hora y pico de rollo, o sea, y aquí está la fermentación, la maleoláctica, la doble, la tal, joder, dices, otra vez, ¿no? O sea, tal. Bueno, y entonces en la mía, que es Valenciso, hay unas cosas que hacen excelentes. Carmen. Saludo a Carmen. Carmen, sí. Y Luis. Lo que hacen es, sobre todo ahora en julio y en agosto, a las tardes, hacen varios días, invitar a gente y después de beber le enseñan las estrellas, bueno, ya a esas horas ya, y después de beber ves cualquier cosa, pero eso, ¿no? Entonces te encuentras con gente extraordinaria, que les gusta el vino, que les gusta tal cual, otra vez es una... pues vinos europeos, ¿no? Pues un par de vinos italianos para ver, comentar, porque Luis sabe un montón, ¿no? De esto, ¿no? Ha trabajado mucho en Francia y tal. Entonces, ese tipo de cosas hace que vaya gente, bueno, y luego te quedas con la bodega indudablemente y bebes, pero eso, es que yo no voy a otras, pues bueno, vas a la de Riscal porque hay que verla, ¿no? O sea, es lo de los tanques de madera y eso, ¿no? Pero yo creo que está cambiando mucho. Sí, yo soy de Salamanca y el sur de Salamanca, de la Sierra. Allí se produce un vino con una variedad única en el mundo, que solamente está allá, que es la Roseta. Allí tenemos lagares también silvestres. Y además, digamos que la calidad de esta variedad, hay un refrendo hecho hace 3 años por Parque, que le dio un 93. Y en los años sucesivos le ha dado un 91 y 90. Bueno, pues una gran parte de esa uva se vende para Galicia. La uva, es decir, cortada, no se fermenta ya, sino que se vende para Galicia y viene para acá. Cada día, pues, camiones que vienen para acá y que se venden, pues, digamos, a particulares, por gente que hace el vino acá,
Y a mí siempre eso me ha llamado mucho la atención, ¿no? Habiendo aquí, como hay, pues es una producción muy considerable, una producción también pues, muy buena, pues que venga la uva ya para acá, para que luego aquí hagan el vino. Yo no sé a qué se debe este fenómeno, si visto desde aquí, ¿me puedes dar alguna información que me aclare esa duda que tengo? Sí, la tradición viene de muy antiguo, es decir, se sigue llevando, se sigue haciendo de toro, de tu zona de toro, porque la uva de allí viene con más grado y nuestra uva normalmente es un tema de mentalidad de producción. A ver, como una hectárea de viñedo, por ejemplo, la plaza, un campo y medio de fútbol, la plaza de María Pita es una hectárea, ¿no? Entonces, si yo tengo plantado blanco en una hectárea, soy productor de uva, esa hectárea de viñedo puede producir, para hacer un vino blanco de calidad, pues tendría que producir aproximadamente, vamos a poner una cifra así más o menos, 6.000 botellas, para hacer un blanco de calidad. O sea, una hectárea produzco 6.000 botellas de calidad. Con esa misma hectárea, si la tengo plantada de tinto, para hacer un tinto de calidad tenía que producir 5.000 botellas, o de ahí para abajo, 3.000 botellas, ¿no? Entonces, la mentalidad, Galicia siempre fue un país de fame. El vino siempre fue un suplemento de alimento. Entonces, siempre se ha utilizado variedades desde los 200 últimos años, antes no, que éramos los reyes del mambo, ¿de acuerdo? El único vino que fue a América era gallego, porque era el único vino que podía viajar. Hasta el siglo XVII, siglo XVIII, que llega la química y entonces permite que los demás vinos viajen. Pero el resto de los vinos solo podía viajar el vino gallego, el vino de Oporto y el vino de Jerez porque se fortificaban. Pero es la llegada de la química la que ha permitido. Entonces, cuando viene toda la época mala del hambre de Galicia, se recurre a variedades como un recurso de un alimento. Y se plantan variedades viníferas no gallegas. La palomino en blanco y la garnacha tintorera en tinto, que lo que producían era mucho volumen y faltaba alcohol. Y de ahí se recurría a variedades de zonas más cálidas, donde lo que sobra era alcohol, para fortificar, entre comillas, nuestros vinos. Esa tradición en las paisanos, en las casas, sigue habiéndolo porque exactamente sus viñas de garnacha siguen produciendo vinos agrestes, vinos de falto de alcohol, y se tira de eso. Nadie que utiliza mencía tiene necesidad de utilizar tal. ¿Cuáles son los rendimientos? Es un problema de rendimientos. No es que vuestra uva fuera mejor, con todos mis respetos, sino que sencillamente la gente que se nutre de esa uva lo que busca es fortificar una uva mala, porque la tiene plantada en una viña muy productiva, donde produce mucho y lo que no produce es calidad. Bueno, yo no tiene nada que ver con esto, pero es que no me puedo ir sin decirlo. Y es daros las gracias, porque las intervenciones que habéis tenido yo creo que no se podía, sinceramente, no se podía cerrar mejor. Porque durante el tiempo que os estoy escuchando, de verdad, lo digo con la mano, sinceramente, me he olvidado de la prima de riesgo del bono riesgo. De verdad. Es decir, que parece que últimamente nos tiene absolutamente subyugados. Gracias por recordarlo, joder. Pero lo hemos recordado para pensar que sigue siendo, de verdad, la gran mentira. Es decir, se puede salir adelante. Sin ellos. Claro que se puede salir adelante. Porque para salir adelante solo hacen falta, yo creo que fundamentalmente, dos cosas. Es decir, talento y ganas de desarrollar. Y yo hoy os escuchaba a vosotros ahora, y evidentemente estaba viendo talento, y sobre todo estaba viendo unas ganas de desarrollarlo, y la verdad es que tú me has dado una clave para yo decirle a mis hijos, que más o menos son de tu edad. Y de vez en cuando mi hijo, ayer sin ir más lejos, me decía, papá, yo ahora él trabaja en temas digitales y tal, de momento el negocio va bien, dice, en el momento que vaya mal, hago la maleta y me voy. Y cuando te escuchaba a ti, hoy cuando hablé por la noche con él, le diré, para un momento ahí. Primero emprende, que para emigrar siempre hay tiempo. Sí. Para emigrar siempre hay tiempo. Y esta tierra que sabemos, yo que soy descendiente de migrantes por todos los lados, tan descendiente soy que mi padre nació del otro lado. Quiero decir que, bueno, yo creo que hay que empezar a olvidarnos de eso y primero vamos a emprender o a ser empresarios, estoy de acuerdo contigo completamente, y después vamos a... Me voy para Cataluña encantado. De esto podemos salir. Y entre otras cosas, gracias a personas como vosotros. Muchas gracias. Sí, vamos a cerrar.